aparte de ser un artista coigua, é tamén unha persoa que está totalmente situada, está clavada na terra desta sociedade e leva a súa música, precisamente a súa arte, para intentar transformala. Deixemos entón con Tito Calviño, deixemos con María Xosé Silva, SES. Bueno, eu, con 16 anos, estaba aquí no Instituto del Viña. Unha das persoas que descubrí gracias á literatura galega foi a Manuel Antonio. Ensinoume moitas cosas, ensinoume entre outras cosas a amar a liberdade, non? A amar a liberdade artística e a forma de expresión artística, que en 1928 publicou un poemario que se chamaba De 4 a 4 e en honor a ese poemario eu puxenlle a esta canción De 4 a 4. Sabes como vai isto? Sabes isto como vai? Chega a tua habitación, collo o meu cacho e veña. Este é meu, para toda a vida xa. Como? Pero sin comprarlo e nada, sin falarlo e nada. No. Este é meu. Bueno, non sei. Vale. E que fixemos nós? Bueno, nós, no. Os nosos tataratiros, os nosos tatarabós. Que fixeron, e a vós? Pois, precisamente porque non tiñan a cultura que nós temos, pois pensar que realmente era certo, non? Que realmente o galego era unha lingua que non ibas a ningún sitio. A mí me vergonza ninguna cando digan, tocas la pandereta? Digo, sí. Pero es así un poco... no mola, ¿no? Digo, bueno, a mí no me molas tú y estoy hablando contigo. Pero é verdad, vamos a todas partes. Primeiramente, nunca hai que desprezar ninguna lingua.
nin o español, nin o inglés, nin o galego, nin ninguna lingua. Eu, cantas máis saiba, mellor. Idiomas tamén. Estes pesos aí. O rollo é ese, non? Chegaron aquí a 600 anos e dixeron: este é noso. Punto. Clavaron a bandeira, pero levamos 600 anos e nós aínda seguimos aquí. Nesta terra que fai testamento, que acolle os lamentos e anima a olvidar, infectada de sangue usureiro, caciques modernos, mecenas do mal. Vivo dentro dun monte de area tinguido de brea que non limpa o mar. A esperanza de tomar alento pra ver o momento de nos libertar. Mais aínda seguimos aquí a aturar tempestades de sal, resistindo a violencia de mans desas serpes e cans que nos queren calar. Compañeiras nos soños do Edén, unha illa no medio do mar, que iluminan o loito máis negro que esquece o desterro e o medo a loitar. A mí rompen os dentes de decir que son cantareira, de que son galega. De feito sempre dixo, tío, tocoume ser muller e galega, eu non tuve a culpa, simplemente tiven sorte. Vamos a ver unha máis, un rock and roll optimista para que nos quededes por optimismo total. Só vos quero dicir unha cousa aos tíos e as tías, a todos por igual. A veces cando estamos con un rapaz, con unha rapaza, cando estexades, ou con amigos, ou con que sexa, a veces deixamos a baixar un pouquiño e chegamos a ser sombras de nos mesmos. Nunca vos abaixedes nin deixedes que vos abaixen. Nunca, nin a baixar, nin deixar a baixar. Comer e deixar nin que comas e vivir e deixar que vivas. Este é un rock and roll optimista desto que te levantas un día, miras o espello e dices: Dios mío, bendito como estou. Un rock and roll optimista para todos e todas vós dos días de levantarse e nunca máis ser unha sombra de min. 1, 2, 3, 0. Hoxe non podo voltar, hoxe non podo matar, hoxe sinto necesidade de viver, eu sei tentar de bailar. Hoxe non quero sentir, hoxe non quero fingir, hoxe o ritmo que fai ferver o sangue non me deixa ni vivir. Hoxe prefiro pensar que o mundo xira en torno a mí. Hoxe que digo ben mal, hoxe non teño rival, hoxe só quero que quede moita, moita, moita pista por gastar. El tempo por aprender, eu posso todo correr, eu que faço bombea melodías que a cabeza va a perder. Hoxe vai ter que esperar o que queda de morrer. Hoxe deixo de sufrir e non paro de sorrir.
me voglio arrivare. E che ne ho fatto in me, io faccio solo correre, e tu sei revoluzione, se cambia la soluzione, y a mí me quiere matar, e non lo puedo fregar, io penso che a me, e non so che è difficile, io sempre quiero pensar, io quando gira intorno a me.